que vos disfrutades a forma de luz e calor, sen estaríades escuros e mortiños de frío. Tamén exerzo tal atracción gravitatoria que ningún planeta é quen de fuxir do meu colón. Por certo, tedes algunha preguntiña? Ti, Cantos anos tes? bueno, sodes algo indiscretos, non vos debería contestar. Xa vou moi ben, teño 4.650 millóns de anos e estou no calor da miña vida, ainda me quedan outros tantos. Ti, Cando morrerás? fareime moi grande e quedarei reducido despois finalmente a unha enana blanca que me acabarei arrefriando. Ti, Por que ao longo do día das voltas? non son os desmodos, senón os planetas ao meu redor. Ti, É verdade que a tua temperatura é moi elevada? sí, pero ainda máis na miña zona central, o núcleo. Por certo, ninguén me preguntou que nomes tiña, que teño moitos. Que nomes tes? Os incas chamábanme Inti, os egipcios Ra, os maias Akin, os gregos Helios, os aztecas chamábanme Tonatiuh e, finalmente, os de Mesopotamia chamábanme Shamash. Bueno, teño que marchar que se vai facer de noite. Exclusive